Hola, quiero trasladarche todo o meu orgullo e gratitude polo traballo que cada día facedes os militantes, os simpatizantes, as persoas que dades o mellor de vos para seguir facendo do BNG unha gran organización, porque este é un proxecto que necesita dese colectivo e o nos o que nos fai máis fortes e o que temos que seguir afortalando. Acabamos de celebrar hai pouco máis dun mes a nosa Asamblea Nacional, unha asamblea na que debatemos e trazamos liñas de futuro e apostamos con claridade por un BNG con amplitude, un BNG que vaya por todas e un BNG que vaya a disputarlle a hexemonía ao Partido Popular. E iso é o que está poñendo tan nervioso precisamente ao Partido Popular, que día tras día centra os seus ataques en criticar o BNG. Pois benvidas sexan, sorride, porque esta é unha gran noticia. Eles saben que o BNG medra, que medra entre a mocidade, que medra entre as mulleres, que medra entre as persoas que queren unha alternativa de futuro para este país. E non vamos a permitir nin que nos sitúen na esquina na que les queren, nin tampouco que nos descentren de cales son os nosos objetivos. E o noso objetivo é trasladarlle os galegos e galegas a nosa alternativa. Nos estamos no día a día do que lle preocupa a ciudadanía deste país, en como acabar coa estafa da luz, en como defender o medio ambiente, en como darlle futuro á mocidade, en como poñer en marcha un país no que a ciencia e a innovación sexan un elemento central de desenvolvemento, en definitiva, en como construir unha Galiza en grande frente a Galiza en pequeno que nos está deixando o Partido Popular. Quero rematar dándoche as grazas polo teu traballo, por a túa ilusión, por a túa paixón, polo amor a este país e, sobre todo, por todo o que está por facer. Conto contigo, sen a militancia non somos nada, e xuntos e xuntas somos imparables. Sorride, porque o mellor está por vir e imos facer grandes cousas por este país.